Esta rolda de prensa para dar conta dos acordos de xunta de goberno no día de hoxe. Seguramente teñamos a última hora da mañán outra xunta de goberno para aprobar a oferta de emprego público de cara ao ano que ven, que por plazos ten que estar publicada antes do 31 e estaban traballando nos servicios de intervención na fiscalización da mesma. Se houbera calquer cuestión tamén enviamos para que teñades a información completa, porque estes últimos días do ano as xuntas de goberno extraordinaria saen casi a unha por día por a carga de traballo, peche de exercicio, tramitaciones diversas e, bueno, intentar darvos información de toda ela. E unha licencia para a reforma da coberta dun edificio situado na rúa Corredoira das Fraguas. Hai tamén unha licencia para a rehabilitación dun edificio de vivendas unifamiliar en Trepexigos, tamén para a rehabilitación dun edificio destinado a vivenda unifamiliar na Ruela da Tafona e tamén unha licencia para obras de rehabilitación dunha vivenda unifamiliar e cambio de uso para albergue no lugar de Vilasuso en Enfesta. Faise unha denegación de licencia para un cambio de uso dun galpón e unha legalización dunha vencillados os SARIs. Tanto o estudo de detalle do ámbito 01 do ARI, en este caso de Evite, no grupo de vivendas de urxencias tamén se aprobou a aprobación inicial do estudo de detalle para a rehabilitación integral dos grupos de vivendas Cardenal Quiroga, Palacios e Compostela no barrio da Pontepedriña. Sobre estas cuestións que teñen o seu contido e a súa sustancia e que van a permitir, en algúns casos, como por exemplo en Pontepedriña, poder vencellar as axudas que se reciben do Estado e da Xunta e tamén as que ten previstas o Concello a accións que en estes momentos non se podían, como por exemplo os ascensores, outro tipo de actuacións que son demandadas dende hai moitísimos anos no Concello. O martes, Jorge Duarte dará unha rolda de prensa específica para informarvos de todas as cuestións técnicas e das implicacións que a aprobación destos ARIs destes estudios de detalle teñen e dos cales informamos onte no pleno municipal de que se iban a traer hoxe a xunta de goberno depois dun longo traballo do servicio de planeamento. Hai tamén unha conta dunha corrección de erros materiais dunha data dun acordo de xunta de goberno de novembro do 2017 e hai aprobación deste convenio trimestral co casco histórico, coa Asociación Cultural Cidade Vella para a programación de actuacións e de actividades no que son diversos locais da Asociación Cultural Cidade Vella no casco histórico e que, igual que na zona de Sánchez, se veñen traendo trimestralmente como espacio de colaboración co casco histórico e ca hostelería. Hai tamén unha corrección dun erro dunha empresa que foi ao concurso dentro do que foi a adxudicación das obras de reurbanización na rúa Rapa da Folla, que, como sabedes, comenzarán despois das datas de Nadal. Está xa adxudicado e está pendiente de que remate o Nadal despois de Reis para poder actuar sobre ese pequeno tramo que quedou entre Carreira do Conde e Montero Ríos. Apróbase definitivamente a modificación que se introduciu da ordenanza fiscal do imposto sobre bens inmobles no que ten que ver as bonificacións en familias numerosas que se ampliaron a través dunha iniciativa do PP emendada tamén polo grupo de goberno e hoxe apróbase definitivamente ese conxunto de bonificacións que van a entrar en vigor no ano 2018. Dase conta tamén da sinatura da colaboración entre o Concello de Santiago e a Asociación Deportiva Hermes para o desenvolvemento do 7º Campus Vero Boquete cunha cantidad de 8.500 euros. E logo, nas relacións de urxencias da Xunta de Goberno, os primeiros 3 puntos son as renovacións de alugueiros de locais venciados a servicios económicos como son o das oficinas de recadación e os 2 números de vivendas vencillados a atención ao contribuinte na rúa Salvador Allende. Hai tamén a proposta do Departamento de Jorge, a aprobación das bases reguladoras da creación da Limiar, que ven sendo a Limiar. A Limiar é unha especie de inventario, unha especie de listaxe, xa o din as siglas, listaxe municipal en inmobles implicados en axudas á rehabilitación e que, é a primeira vez que de alguma maneira se traballa dentro do Departamento Municipal en crealo.
por que se crea esta especie de catálogo de listaxe? Bueno, para poder ter, de alguna maneira, ordenadas todas as solicitudes que se veñen celebrando no tempo, para poder optar as axudas que vai haber de rehabilitación en casco histórico e, de alguna maneira, por manter unha orde no que a tramitación as peticións destas axudas, que se poden modular na propia comunidade de veciños, outro tipo de vencellos a hora de poder distribuir os fondos das axudas. Sabedes que ao longo do 2018 vai haber casi 1.800.000 euros que se van a resolver nos meses de outubro e de finais de ano, e, polo tanto, bueno, pois o Departamento de Espazos Cidadáns traballou ao longo destes meses en crear esa listaxe, que vai ser un pouco o inventario que vai a servir para o reparto das mesmas. Hai tamén a aprobación que antes comentaba, inicial do estudo de detalle para a rehabilitación integral dos grupos de vivendas Cardenal Quiroga Palacios e Compostela, no barrio da Pontepedriña. E inicianse dúas licitacións dentro das obras que están pendientes de iniciar licitación no Departamento despois das múltiples aprobacións de proxecto, como é, por unha parte, a mellora das condicións de accesibilidade no campo de fútbol de Santa Isabel, cun orzamento de 116.000 euros con IVA, e a aprobación do que tamén un expediente de apertura de procedimento de adxudicación das obras de mellora do vial dende o cruce da Nacional 550 en Barciela ata Casas de Arriba en Cesar, con un orzamento de 211.000 euros con IVA incluído. Estos eran obras vencelladas aos remanentes, que era necesario iniciar a licitación antes de final de ano. Hai tamén a aceptación de dúas liñas de axuda autonómica. Por unha banda, recíbense 15.000 euros dunha subvención para a aula de referencia do Plan de Inclusión Digital de Galicia pola Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia na anualidade de 2018, que nos vai a permitir financiar un axente TIC no Concello. E, por outra banda, recíbese para plans de formación e emprego da Dirección Xeral de Formación e Emprego 163.000 euros para o programa que no seu momento presentara Marta Lois, que é o de Emprego Santiago 6. E logo hai aprobación tamén do programa europeo Interreg. Que é isto? Bueno, estos son unha captación de fondos europeos que nos vai a permitir financiar a realización dos orzamentos participativos nos 2 vindeiros anos sin custe para as arcas municipais. É un programa de varias cidades da península, liderada creo que por Avilés, e que fomenta a posta en marcha de mecanismos de orzamentos participativos, e para o cal o Concello de Santiago vai recibir para os 2 vindeiros anos 170.000 euros. Para que? Bueno, pois para a contratación do persoal, para as campañas de promoción e para a divulgación dos orzamentos participativos, e que, bueno, é unha boa noticia na medida en que non vamos a ter que tirar de recursos propios para a realización das 2 vindeiras anualidades ata final de legislatura. E isto é todo. Así que preguntas sobre estas cuestións ou sobre outras, estou a vosso dispor. Cal é o erro que se corrixe na Calafolla? Non figuraba unha empresa que tiña que estar, que concorriu a licitación e que logo no momento da licitación quedou excluída o nome da empresa. Non afecta nin a adxudicación nin as características do contrato que xa está adxudicado, xa está asinado e que empezará despois de Reis. Simplemente era no relatorio do proceso de licitación, non se facía constar a unha empresa que concurriu e que foi excluída de eso. O material. Este con 8 millóns para a rehabilitación, onde dicía Jorge Duarte que eran casi 1,5 millón, un goberno central, 300.000 da Xunta, o resto que con o Concello. Hai unha liña de fondos municipais vencellados tamén a EDUSI e tamén un montante nos orzamentos do 2018 que eu agora sí que pido que logo confirmedes. Onte no pleno comentaban entre Jorge e María que andaría uns 300.000 euros, pero estou tocando do oído, entón pido que de alguma maneira os confirmedes. E eses 300.000 euros serían para o que tamén se anunciaba onte de completar axudas no caso das familias sen recursos.
Sabedes que hasta ahora a financiación estatal e a financiación tamén hai parte da comunidade autónoma e o Concello quere de alguma maneira completar para que nas comunidades onde esa familia sin recursos se poda chegar a garantizar o 100%. Eso nas ARIS ou outros programas tamén? Non sei se van a estender a outros programas, nas ARIS con toda a seguridade sí, porque hai tamén vontade de incluílo ao conxunto da cidade, pero enténdese que sendo unha liña de axudas complementaria o lógico primeiro se concentre nas ARIS polas razóns evidentes e logo pode estenderse ao conxunto da cidade. E hai un cálculo de cantas axudas poderían ter que complementar o conjunto? Non, porque eso depende no momento no que hai a propia petición das comunidades do que vería sendo a declaración da renta dos recursos das familias, entón hasta que non se empecen a tramitar non temos unha aproximación, non colócase unha cantidad estimativa e constanos que tamén hai vías de financiamento vencelladas a EDUSI, pero non sei en que cuantía, pero supoño que ao longo do 2018 ca tramitación, sí. Que antes Duarte tamén dicía que as da EDUSI eran só para edificios públicos. Como, perdón? Decía que era para edificios públicos as de EDUSI, que non podían ir... Pois se o decía Duarte, nos quedamos co que decía Duarte. Sí. Sí. Se o dicía onte, que vexo que os coitaches ti mellor polo streaming que eu ali ao seu lado, pois seguramente sería así. Entón, claro, serían 300.000 sí. Para sí. se a diferencia é esa, vale, sí. Para isto. O Concello que faría sería complementar as subvencións das outras administracións. Hubo anos, anualidades, que creo que tamén o decía onte Jorge, onde as axudas do Estado chegaban a cubrir estos 70%, non? En estos momentos as axudas para o Estado están a cubrir unha cuantía que anda entre o 35% e o 40%, diminuiu moitísimo, por eso a Xunta de alguma maneira está a complementar liñas tamén con estas axudas con fondos propios, e a vía do Concello sería dedicada a aqueles casos onde as rentas impediran de alguma maneira a cooperación para a instalación do ascensor. Creo que miro para Inés a ver se estou dicindo ben o tema, declamando o tema. O que non me quedou claro é da listaxe esa, porque eso é para as rehabilitacións. Sí. En ARIS e fora de ARIS, entendo, sí, fora de ARIS. sí, pero fundamentalmente en casco histórico, eu creo que sí. Vale. Sí, eso sí que é unha cuestión novedosa. Logo, se queres, Rosa, si que queres falar co propio Jorge, xo explica, porque todas as notas que tomei da explicación que deu el en Xunta de Goberno. Vale, sí, mellor porque a cuestión era que... Sí, porque é a primeira vez que o fan, levan tempo traballando nela, e o que buscaban era unha especie de catálogo, non? De listado por orden de entrada de peticións ao longo destos anos para poder optar a vías de axuda que eu entendo, ou polo menos entendín, que están máis vencelladas a casco histórico. Alguna cuestión máis? Sí, yo quería preguntarte por una valoración de los objetivos cumplidos en el 2017. Carai. Unha valoración, así, un resume de 2017, sin entrar en propaganda navideña. Bueno, eu creo que consolidamos o proxecto municipal ao longo deste ano 2017 e estamos nun momento bo para no 2018 rentabilizar o que decía no día de onte, non? Sobre todo na cuestión da obra pública, non? Hai un relato afianzado de goberno que pode estar acertado ou errado, pero é o que nos plantexamos dende o inicio, que ten que ver cun aumento importante dos investimentos, ten que ver tamén dos investimentos en política social, cunha aposta no campo cultural e no que é as cuestións, bueno, das liñas verdes na cidade, cos sendeiros e cos roteiros. Hai unha aposta pola participación a través dos orzamentos participativos e da rendición de contas que eu coido que está consolidada, e hai un importante no 2017, bueno, esforzo de captacións de fondos europeos que eu creo que xa son suficientes, porque captáronse en diferentes liñas pois máis de 20 millóns de euros. No caso da EDUSI está xa en marcha toda a aprobación das fichas e o inicio de varias obras de licitación, co cal bueno, o 2018 pinta como a consolidación destas liñas de goberno e sobre todo por unha importante actividade en obra pública que vai haber. ¿Y los retos del 2018? Ser capaces de executar esa obra pública. Vale.
ser capaces de alguna maneira de mover a maquinaria municipal para poder de alguna maneira levar a vida real da xente pois toda a captación de fondos que houve e toda a tramitación que se leva facendo, sobre todo nesta segunda metade do ano, de proxectos, inicios de licitación, aprobación de fichas da EDUSI, etcétera, etcétera, non? Bueno, eu creo que eso é o gran reto do ano 2018, de aumentar o que é o histórico municipal de execución orzamentaria vencellada a investimentos, que sempre foi baixo e que eu entendo que o ano que ven vai a ser o primeiro ano que sexa mellor no 2018. Por qué? Porque moitos dos proxectos xa están aprobados, a maquinaria aí se puxo a andar cas aprobacións de fichas e cos inicios de licitación, e iso indica que chegaremos no 2018 a ter bastante investimento público e unha maior execución. E ese é o gran reto, ademais de consolidar o resto das liñas que antes vos comentaban. Atreverías a dar unha porcentaxe de... Non, porque o histórico da cidade está nun ano con PPU Gallo do 32%, e aquí sempre fago pedagogía, é dicir, o 32% o capítulo de investimentos. É dicir, os orzamentos execútanse nun máis dun 80%. Estamos falando da parte de investimentos. Eso significa que o que non se executa desaparece? Non, como este ano. O que non está executado en estes momentos está con proxectos aprobados un inicio de licitación. Por eso eu son dos que cree que o ano que ven vais a executar parte do que non se executou este ano e todo o que está contemplado nos orzamentos, co cal eu agardo que o ano que ven si que Rosas podamos intentar superar o récord histórico, que tampouco é para botar cohetes, que do 32%, pero sí que podamos obter unhas cifras máis altas da que foron estos últimos 10-15 anos, que se moveron entre ese 20%, 19% ao 32%, que nunha administración non é moi normal. E que faría falta para iso? Eu que me levo preguntando. É moi normal, pero tamén quitando o último ano do goberno do PP, é certo que os orzamentos sempre se aprobaron moi tarde. Tamén. Entón, é un elemento. É un elemento que incide, pero hai algún outro? Sí, hai outro. A aprobación orzamentaria non é menor, non? De feito, hoxe aprobamos o orzamento do auditorio, temos xa aprobado de Incolso de Tusa, está o expediente a fiscalización, o proceso de negociación política rematou, e o tempo que leve aos servicios económicos fiscalizar o expediente será o que tardemos en ir a convocar a comisión e ir ao pleno, pero ese proceso está pechado, non? Co cal, aínda que nos queríamos celebrar o pleno de orzamentos antes do 31 de decembro, seguramente nos vexamos na primeira quincena de xaneiro. Dito isto, claro, vai ser o ano que máis cedo se aproben os orzamentos se excluímos o último ano de legislatura do Partido Popular nas últimas 2 décadas. Bueno, iso axuda, porque no momento en que aprobas os orzamentos podes empezar a executar e poñer en marcha o que é un longo proxecto, un longo proceso, aprobación de proxectos, inicio de licitación, execución da obra e xustificación. Bueno, en este caso, este ano vais a aprobar antes os orzamentos que os outros anos, e moitas obras xa están cos proxectos aprobados ou cas licitacións iniciadas ou cas fichas da EDUSI aprobadas, co cal é o que eu creo que nos vai levar unha maior execución. Logo, evidentemente, hai déficit de personal na tramitación para a tramitación dos expedientes, tanto en áreas económicas como en outras áreas, e iso influe, non? É certo que o tempo para executar obra pública en Santiago é moito máis alongado que moitas outras administracións locais. Bueno, hai problemas estructurais cos que se levan lidiando dende hai décadas, e a idea é mellorar os circuitos. Puxéronse medidas o ano pasado que queremos mellorar este ano, como é o da fiscalización limitada dos expedientes, a imaxe en semellanza de moitas cidades e algunhas diputacións, para cortar os tempos de fiscalización dos expedientes de obra pública. E bueno, o reto é mellorar esos circuitos ao longo do 2018 e presentar unhas boas cifras a final de 2018 de execución, fundamentalmente por a realidade da obra pública, para que a xente poda vivenciar as obras públicas máis alá das obras en sí mesmo. Sobre otro tema más, una valoración de las elecciones de Cataluña. Valoracións das eleccións onte en Cataluña, que tamén as axencias iban a preguntar, supoño, non? Momento, valoración, Cataluña. A ver,
Bueno, por unha banda, unha primeira valoración, non? Nun escenario moi polarizado, eu creo que triunfou o voto útil, e o voto útil amosouse que é todavía máis útil cando a xente quere, de alguma maneira, resolver debates ou conflitos políticos, non? E, polo tanto, eu creo que nesa polarización o voto útil triunfou, independentemente da posición que adoptara a cidadanía, non? Dito isto, eu volvo a reincidir no que teño dito ao longo de todos estes meses. Os debates políticos, as cuestións políticas só se poden resolver con política. Coido que a política non pode únicamente quedar circunscrita a unha vía que é a vía xudicial, sobre todo cando queda demostrado, bueno, que masivamente o pobo de Cataluña falou e queda demostrado que despois de falar, pois esa maioría silenciosa que o Partido Popular reivindicaba silenciou o propio Partido Popular. E polo tanto, esta valoración enmarco dentro dunha petición, non? Aritméticamente, únicamente pode haber un goberno, non? Vencellado ao soberanismo catalán, pero dous dos seus líderes, un está no estranxeiro e outro está encarcelado, e iso xa foi unha anomalía democrática dun proceso democrático que intentou pasar por un proceso normalizado cando non o foi. Polo tanto, eu agardo que despois de que os homens e mulleres en Cataluña expresaran democráticamente o seu sentir, sexamos capaces entre todos e todas de reconducir a situación a un escenario político e deixar de adoptar medidas excepcionales que, como se pode comprobar, non condicionan a vontade colectiva de moita xente. Isto non é un problema de 4 ou 5 persoas, isto é un problema e un debate político que hai que contextualizar no político. Sobre los resultados en concreto de En Común Podem. Bueno, eu creo que, como decía antes, o voto útil exerceuse na polarización. E nese sentido hubo formacións políticas e apostas políticas que foron penados nese espacio de polarización, non? A xente claramente se posicionou e exerceu o voto útil, non? E se a día de hoxe se aplicara a norma electoral que temos aquí no noso país, o Partido Popular e as CUP quedarían sin representación parlamentaria, non? E iso tamén é unha cuestión a avaliar. Aquí, ca norma electoral que hai no noso país, o Partido Popular non tería representación, non superaría o teito do 5%, non? E, bueno, e houve outras forzas que tamén sufriron ese espazo de polarización, como foi o PSC e En Común Podem. Cree que esa polarización está se le a levar por diante os procesos de unidade popular? Non, creo que o modelo de unidade popular que hai que reivindicar é o que levamos intentando construir aquí dende hai 5 anos no país, que é un espazo mestizo de xente vencedora do soberanismo e do federalismo, transfronteirizo, e que foi capaz de disputarlle a hexemonía ao Partido Popular en moitos procesos electorais e tamén nas cidades. E levo creendo eso, que sea a fórmula dende hai 5 anos. Outra cousa é que non chega con que o crea eu. Teñen que creer as partes que configuran ese espacio. Pero creo que a fórmula da Coca-Cola, da Unidade Popular, está aquí no noso país dende que naceu a AGE, no 2012. Outra cousa é que algunhas veces nos esquenzamos dela. Algo máis? Bueno, pois quero aproveitar, aínda que xa vos lo dixen a casi todos e a todas vos, que agardo teñades uns grandes días, cometades todos os excesos que queirades cometer, brindedes, non teñades moitas discusións políticas, bebades cava, champán, viño, o que queirades, comedes ben, estedes cos vosos, e que nada, que teñades unhas boas festas, e os que estedes a semana que ven, nos vemos aquí, que eu estou de retén aquí permanente.